Tiña só 7 anos, creo, se non me confundo, pero xa tiña unha idea do que era a lingua, de por qué falar galego, por que había que loitar por iso, non? Entón, enseguida tamén lle gustou moito a cidade, e si efectivamente quixo independizarse, coñecer o mundo e coñecelo todo, pero esa base que traía da aldea, do galego e do concepto de Galicia, creo que é fundamental. No grupo Os das Barrocas ten feito bandas sonoras de varias películas e, como unha anécdota importante, pero para que se vexa tamén a imaginación do mundo da cultura, pois deu 7 concertos en balcóns da nosa parroquia mentras foi o confinamento, non? Polo tanto, xa vos deixo con el. Vai musicar poemas de algúns autores e autoras galegas, pero Me tratou aquí, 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 aquí. A unidade componse da desorde, desordénome amor. E dou co punto único do centro dos abrazos. Abrazo a desorde das ideas e sei que a unidade se compón. A unidade componse da desorde. Maio, maio, maio longo, maio longo, todo cubertiño de rosas. Maio longo, para algúns velas de morte, para outros telas de bodas. En Mariví, uns collen atallos, outros rodeos. Ti vas polo camiño do medio. Uns collen atallos, outros rodeos. Ti vas polo camiño do demo. Mentres caía o anxo negro ia cariñando as nubes do tempo, mentre eu, simple can de palleiro, compro chatarra e vendo ouro. Miúdo negocio máis redondo, compro chatarra e vendo ouro. Vaia alquimia a da miña prima. Me vou la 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 la. Lelu, lilu, la, se. Bocas que escoita, que escoita. Que xa ten estado varias veces aquí e desde logo é unha persoa elemental, pero ao mismo tempo fundamental para diversos proxectos, sobre todo de carácter colectivo, proxectos musicais, evidentemente, tamén con unha grande improvisación dende o punto de vista oral, dende as regueifas, donde ten destacado pola súa capacidade de sair airoso en eses retos nas regueifas, pero tamén é un mestre que non se lle resiste prácticamente nada. Músico de mestres de banceiros, da música tradicional, gaiteiro, pandereteiro, zanfoneiro, en definitiva, é un home das múltiples persoas que traballan na cultura para divulgar pois a nosa, valga a redundancia, cultura, pero tamén as iniciativas novas ou recentes, como no caso de Selva. Vainos. O latexo a verdade é a pontera que agroma a máis forte irmandade. Renunciar ao idioma é ser mudo e morrer. Se perdemos a fala non seremos ninguén. Renunciar ao idioma é ser mudo e morrer. Se perdemos a fala non seremos ninguén. A fala, a fala, a fala, a fala. Que ser pequena, que me avergoñas ti. O universo sería máis pequeno sen ti. O universo sería máis pequeno sen ti. Erva pequerrechiña que comemos o ris, erva pequerrechiña que comemos o ris, o sol que vai nacendo e morrendo sen ti, o sol que vai nacendo e morrendo sen ti, porque de ser pequena que me avergoñas ti, porque de ser pequena que me avergoñas ti, o universo sería máis pequeno sen ti, máis pequeno sen ti, máis pequeno sen ti. E escollín tres poemas que cada vez que os canto a letra impáctame máis. Entonces seguirei, grazas a cousas como esto, como que fagan as letras galegas cada ano, achegámonos a diversos autores, conocémolos máis, venerámolos máis, honrámolos máis, e saen poemas, xa antes escoitamos saen músicas, os poemas xa están feitos, son máis coñecidos. A poesía, como ben dice Baldomero Iglesias Mero, naceu para ser cantada. Entonces, eu a verdad que estou moi contento de mercar moita poesía, recoméndovolo, si podedes mercar a obra completa de Xela Arias, vos lo recomendo. Dámoslle un aplauso donde queira que estea a nosa homenaxeada das letras 2021. Os favores inconvenientes aquí, os favores inconvenientes aquí. E a voluptuosidade e o ilimitado, e a voluptuosidade e.